programa ofrecido por... Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. En Smith creamos espacios de vida, donde cada milímetro está diseñado especialmente para ti, para que disfrutes por fin de tu hogar, cada día. Home Smith Home. Smith, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vilagarcía. Muy buenas noches, saludos, amigas, amigos, gracias por estar aí, gracias por seguirnos. Empezamos unha nova edición de Falemos e hoxe analizaremos con tres entrevistados, con tres entrevistas, con tres personaxes, a situación tanto da Asociación de Comerciantes Zona Centro de Cambados como co seu presidente, con Juan Rey, como a situación e a sentencia de condena ou a penalización, a multa que lle cae á mina de San Fins, que tanto preocupa en moitos sitios, a moitos grupos, pero principalmente a zona da ría de Muros Noia dende o punto de vista do mar. E non me quero referir só ao mar, pero é o principal sector afectado por, digamos que, as incorporacións de esas aguas que estaban dentro da mina e que Augas de Galicia penaliza esta mineira por que, lóxicamente, son contaminantes para os intereses e para a fauna marítima. E abrimos este turno de entrevistas e de intervencións coa alcaldesa do Concello de Pontecesures, que leva uns 7 mesiños, que se estrenou, ganou as eleccións, conseguiu facer un pacto co Partido Socialista en Pontecesures e dende xuño é alcaldesa neste concello. Maite Tocino, moi boa noite, benvida, como estamos? Grazas pola invitación. Bueno, un placer que convidala, un placer que nos faga un pequeno resumen. A mí me gustaría empezar, si quere, pola campaña. En Viña de gobernar o Partido Popular con Vidal Seaje. Vidal Seaje ganou as eleccións con 5 concelleiros, pero non lle chegan porque na oposición hai 6. 4 do BNG, que representa vostede como primeira vez que se presentaba como candidata, e 2 do Partido Socialista con Roque Araujo de ao frente. Ao final chegaron a un acordo. Como foi a campaña? Cal era, digamos que, a situación do Concello e que valoración fai a estos 7 meses pasados?
Bueno, a valoración da campaña, tanto da campaña como dos resultados electorais, pola miña parte non pode ser máis que positiva, non? E creo que falo tamén pola Asamblea Local. Nós é certo que fixemos unha renovación interna no BNG de cara a estas eleccións locais do mes de maio do ano pasado. Apostamos por unha renovación prácticamente do 80% da lista e apostamos por renovar a candidata, neste caso eu, e a valoración salimos, digamos, a campaña enfocámola pois, con moitas expectativas e de xeito optimista. Ese optimismo refrendouse logo nas urnas, non? Pasamos de 2 a 4 concelleiros, doblamos un número de votos, entonces, bueno, percibimos que a xente pois, dounos unha carta de confianza, non? Por outra banda, bueno, pois aí abreuse unha posibilidade de gobernar. As negociacións co PSOE, pois, que digamos, no caso de Pontecesures, pois era o socio co que nós podíamos contar. Sempre houve unha boa sintonía, tanto cando se gobernou con eles en legislaturas anteriores, como despois na oposición, non? Non hai que olvidar que Cesures é unha vila pequena e ti te rozas co teu veciño todos os días, non? Pero, bueno, quero dicir, que sempre houve unha boa sintonía co PSOE, chegouse un acordo que eu creo que vai a repercutir positivamente na xestión do Concello e aquí estamos hoxe. E que a valoración fai onde había seis forzas políticas que viñan nos últimos anos participando nas eleccións, agora só quedan 3. Desaparecen un poquinho digamos que os máis pequenos, por chamalos así, con todo o respeto. Bueno, do 2023 as anteriores eleccións pasaron de 5 a 3 forzas, non? Nas últimas anteriores xa tuéramos 5 forzas políticas. 2 eran escisións do Partido Popular no seu momento, e, bueno, a desaparición destes dous partidos non se podía entender, ou había así como unha corrente que decía que ese voto iba a ser aproveitado ou iba ao final a enfocarse no Partido Popular, e non foi así, non? Nós recibimos parte deses dous concelleiros que subimos, o Partido Popular sube un, e os resultados, pois un pouco, son o espello de que non só o PP aglutinou ese voto que estaba repartido entre os dous partidos independentes, non? Senón que nós, pois tamén recibimos unha porcentaxe moi importante. A valoración respecto á desaparición dos partidos. A xente tende a confiar, digamos, nas vilas pequenas, non? Independentemente da carga ideolóxica, nas vilas pequenas a xente tende tamén un pouco a depositar a súa confianza pois nos candidatos que lle inspiran máis confianza, non? Valga a redundancia. Entonces, bueno, nos satisfeitos porque vemos que temos aí un nicho electoral importante, e agradecer que esas persoas pois, que en algún momento votaron a partidos políticos máis de dereitas confiaran en nos e no noso proxecto. No Bloque sen que gobernou varias legislaturas, con Gueira e con outros que recordo un pouco agora, donde había sempre un partido pequeno, un partido con un concelleiro ou algo así, que era un pouco como a mosca revolucionaria que sempre estaba por aí. A chave, por decirlo de alguma maneira, non? Sí, pasou, pasou incluso, pois, o caso máis paradigmático foi cando o BNG quedou a escasos votos de ter a maioría absoluta con Luís Angueira, non? Que finalmente pois gobernou a candidata dun partido independente, pero sí é certo que, claro, en localidades pequenas como a nosa, na que históricamente nun determinado espazo de tempo houve unha media de 6 partidos, de 5 partidos, incluso 7 partidos diferentes, é certo que todos estes partidos pequenos, escisións que foi habendo do Partido Popular, pois claro, o xogo electoral aí está moito máis repartido e, bueno, as negociacións tampouco non son as mesmas, claro. Vostede recupera, empata cos mellores anos de 2011 de Angueira, non? 4 concelleiros que tiña. 4 concelleiros, sí. Bueno. Como lle cambiou a vida dende alcaldesa nestos 7 meses? Pois cambiou mo 100%. As cousas como son, eu sempre traballei na empresa privada, bueno, a verdad que estaba moi contenta na miña empresa, non? Estou moi contenta aquí tamén, pero que pasa? A política, sobre todo sendo alcaldesa dun concello, sexa grande, sexa pequeno, tes que ter unha dedicación total. O sea, fora de dedicacións exclusivas, parciais ou como queramos denominalas, ti tes que ter unha dedicación total ao concello. Por que? Porque se orden problemas que, en primeiro lugar, non se poden resolver pois nunha mañán ou en 2 mañáns. Nin por teléfono. Efectivamente, nin por teléfono. E logo hai que ter en conta unha cousa, os veciños xurdenlle problemas ao longo do día que necesitan ser resoltos.
E son problemas que nos pasa a todos, non? A veces os problemas que nos plantexamos ante quen consideremos oportunos son problemas serios, graves, que nos afectan e que necesitan unha resposta. Entonces, obviamente, ti, evidentemente, como alcaldesa presidenta dun concello, ti tes que ter unha disponibilidade e intentar resolver cando así cho solicitan. E teño que decir que a xente cando chama non chama por pequeñeces, chama porque realmente ten un problema, chama porque lle rompe unha tubería de auga, chamalle porque o mellor levan nunha zona 2 días sin luz e por calquera motivo o concello non é coñecedor, ou chama porque ten un problema serio. E ti tes que resolvelo, claro. O lema da campaña foi reiniciar Cesures. Reiniciar Pontecesures, sí, o lema da campaña do BNG. Esa era Estaba a nosa idea. Estaba apagado? Estaba apagado, hombre, pois se non estaba apagado, estaba en stand-by. Conte, por qué? A ver, Cesures nos últimos anos entrou nunha dinámica, digamos, xa non de manterse, senón de ir un pouco hacia baixo, non? A vida cultural, no aspecto cultural, deixáronse de realizar moitas actividades que levaban asentadas tempo na vila, como por exemplo a programación de Nadal, que sempre foi unha programación ambiciosa para darlle resposta, sobre todo aos rapaces e a mocidade que quedaba de vacacións nese período. Esas actividades que se viñan desempeñando, cine, obradoiros, talleres, charlas, cursos, eso desapareceu nos últimos anos, non? Este ano recuperamos no tempo de Nadal, recuperamos todas as actividades e a verdad que tuveron moitísimo éxito, non? Fixéronse actividades de teatro, actividades de contacontos, talleres de cociña, e recuperouse algo moi importante, sobre todo en concellos pequenos como nós, que é a participación dos veciños. A cabalgata de Reis levaba anos sin sair, non? Nós temos 3 carrozas que en un momento... Bueno, tamén houve a pandemia, Sí, bueno, pero a pandemia foi no ano 2020 e 2021. O 22 non vou defender eu o señor Vidal Seaje, pero a miña xestión... Pero aínda en pandemia, é certo que o primeiro ano foi moi crítico e prácticamente non daba marxe a facer nada, pero o segundo ano de pandemia había unhas restriccións, digamos, territoriais, pero que che permitían xa desenvolver determinados eventos, cas oportunas medidas de seguridade. E aí os políticos é onde entramos, non? Pois se eu podo desenvolver estas actividades, inda que sexa con as limitacións, teño que buscar a maneira de executalas. Entonces, este ano se conseguiu unha programación no relativo ao Nadal boa, con moi boa resposta ademais por parte da cidadanía. Recuperouse de novo a cabalgata, que levaba moito tempo sin sair, con moita participación. Pasouse a festa do churro ao día do patrón, que era, pois digamos, un proxecto que nos levábamos no noso programa, porque consideramos que a festa do churro é moito máis acaída no período invernal que en pleno mes de xullo. Falouse co sector dos churreros, estaban totalmente de acordo, e o certo foi que foi un éxito de participación, non? Repartíronse en torno a 3.500 churros, o pobo estaba cheo, que é o que a nos interesa, para que haxa tamén unha repercusión no negocio local, non? Porque é certo, a xente veu, disfrutou ca música, ca degustación dos churros, pero tamén é certo que as nosas cafeterías e os nosos bares estaban cheos, non? Que é o que nós temos que procurar, revitalizar a economía local e que cas actividades ou os eventos que nos desenvolvamos, pois buscar un beneficio para toda a poboación. Como estaba o Concello? Como topou a Caixa do Concello, a situación económica e como está a día de hoxe? A situación económica do Concello, o noso Concello históricamente sempre presentou unhas contas saneadas, non? Cos diferentes alcaldes que foron pasando pola administración, sempre presentou unhas contas saneadas. Os principais problemas que nos atopamos ao chegar ao Concello de Pontecesures foron 2 que ademais están ligados. Por unha banda, a falta de persoal. Ao longo destes anos se foi xubilando xente... De funcionarios? Funcionarios e persoal laboral, que é o que nós neste momento, o 80% do noso persoal é persoal laboral, vale? Que está pendente agora, estamos pendentes este ano de levar a cabo a estabilización para darlle máis seguridade aos nosos traballadores. Entonces, ao longo destes anos, nos diferentes departamentos do noso Concello, pero fundamentalmente no edificio administrativo, se foron xubilando limpadoras, administrativos, xefes de unidade, e eses postos non se cubriron. Entonces, isto provoca que haxa a tramitación administrativa se ralentice, o cal impacta directamente na vida dos veciños. Entón, nós, cando chegamos, atopamos por un lado que temos unha persoa solo en ventanilla, actualizando o censo, levando o padrón, atendendo chamadas, recibindo aos veciños por ventanilla, unha persoa solo.
Isto impacta directamente no retraso do que é a burocracia administrativa. Empezamos a traballar na contratación de persoal. Fixemos as probas para a selección dun auxiliar administrativo e dun oficial, porque consideramos que aí hai unha eiva moi importante, porque nós o que non podemos é imposible sacar adiante toda a carga administrativa que temos sin xente. Entón, unha das principais eivas do Concello foi esa. E unha das principais razóns do superávit do Concello é a non reposición dese persoal que se foi xubilando, claro, porque é certo que son soldos que se aforran, pero é un servizo que non prestas ao cidadán, porque sin traballadores ti non podes prestar o servizo. Entón, empezamos a traballar neso e tamén traballamos en algo que eu considero fundamental. Cando chegamos atopámonos con moitos expedientes que a mellor levaban 2 ou 3 anos parados ou sin dar unha resposta. E falo de licenzas urbanísticas, e falo de conexións ao alcantarillado, e falo de trámites que afectan directamente aos veciños. Eso non pode ser. Os veciños, evidente que a veces ves cun problema e ti non podes ter unha resposta na semana seguinte, porque é imposible, porque depende de outras administracións, porque os tempos da administración pública son os que son, que hai unha parte onde atopo unha gran diferencia respecto ao sector do que eu veño, pero os veciños teñen que ter unha resposta, positiva ou negativa. Entón, a alcaldesa non lle costa nada levantar o teléfono e dicir, pois mira, este trámite vai a tardar tempo, pero hai que dar unha resposta. O que non podemos é ter expedientes dentro do ano 2019, e que nos 2 primeiros meses de goberno eu o 90%, diría que o 90% dos veciños que recibín viñan preguntando por trámites que se fixeron no seu momento, solicitudes que se fixeron no seu momento e que estaban sin responder. Entón, para eso, hai que ter xente. Como está o polígono, o proxecto de polígono de A Torreira? Pois cal é a postura do BNG e de vostede como alcaldesa? Bueno, a postura do BNG e por extensión miña como alcaldesa é sobradamente coñecida, non? Nós dixemos sempre dende o principio que o BNG non se opón á creación de chan industrial, nin se opón ao asentamento de empresas na nosa vila. Agora, temos que ser conscientes dunha cousa. A nosa vila son 6,7 km² de superficie. E o que o Instituto Galego de Vivenda e Solo proxeta para Pontecesures é un polígono de 328.000 metros cuadrados que vai ocupar o 28,8% da superficie urbanizable. É dicir, se nós ubicamos ese polígono con esas características que están recollidas no proxecto da Xunta, as nosas posibilidades de medrar se reducen a mínima expresión. Por outra banda, estamos falando de ubicar un polígono de 328.000 metros cuadrados no medio dun núcleo habitado que é a Terroeira Redondo. É dicir, non falamos de situar un polígono que son necesarios nunha zona adecuada e axeitada para o establecemento de industrias. Non, falamos de que vamos a meter industrias pegadas ás casas, co consecuente impacto medioambiental, paisaxístico e na calidade de vida dos veciños. Estamos falando de que o proxecto recolle que a PO 548 vai a pasar de ter un tráfico de 5.400 vehículos ao día, vai a aumentar en 9.400 vehículos, é dicir, nos vamos a poñer en 15.000 vehículos ao día. Entonces, nós consideramos que a ubicación escollida polo Instituto Galego de Vivenda e Solo non é axeitada. O que nós propuxemos na reunión do 26 de decembro co director do Instituto, o que nós propuxemos foi unha alternativa a ese proxecto que eles presentaban. Cesures ten unha eiva en vivenda, ten unha alta demanda de aluguer e de compra de vivendas, pero ten a eiva de que non hai promoción pública nin privada neste momento. Entón, nós propuxemos o noso Concello, que ademais está moi ben comunicado, nun lugar estratégico, cunha renta per cápita dunha das máis altas da comarca, porque o Instituto Galego de Vivenda Solo non satisfacía esa demanda que si existe en Pontecesures ca promoción de vivenda pública. Evidentemente, non hai que facer unha promoción de vivenda pública perdón, de 3.000 vivendas, pero mellor hai que facer unha promoción de vivenda pública pois de 150 ou 200 vivendas e dar resposta a esa demanda de aluguer que hai. O que lle propuxemos foi que enfocáramos o polígono non a industrial, senón a comercial. Non é o mesmo que ti teñas unha plataforma logística ou unhas pequenas e medianas empresas de distribución, de, suministro eléctrico, por decir algo, que non causan un prexuicio aos veciños, porque obviamente traballan nun horario comercial. Non? O que lle propuxemos foi que xa que o Instituto Galego de Vivenda Solo decide que en Pontecesures se vai a dedicar ese espacio, ese 28,8% de superficie urbanizable, a crear un polígono, que se nos teña en conta.
Cesures ten EIVAs en infraestructuras deportivas, ten EIVAs en infraestructuras culturais, e nos pensamos que, como mínimo, cando un organismo autonómico fai unha promoción dese tipo, nun chan dun concello, o lóxico é ofrecer tamén algo, analizar as EIVAs que hai no noso concello e darlle resposta. Bueno, na reunión que mantuvemos co director do Instituto Galego de Vivenda solo, se nos deixou claro, a conversación desenvolvese dun xeito cordial, é certo, como teñen que ser as relacións entre institucións, pero tamén é certo que se nos dixo que non había ninguna posibilidade de modificación. A nos chama a atención que haxa un informe do Ministerio de Transportes que é preceptivo e vinculante, que obriga a Xunta de Galicia a elaborar un novo proxecto porque entende que os criterios de seguridade non se cumplen con un proxecto de polígono industrial desa magnitude, a nos preocupa. Entonces, claro, estamos sempre volvendo ao mesmo. Nós queremos que haxa desenvolvemento económico en Pontecesures e que se asenten empresas, pero non a calquera prezo. Donde propoñen vostedes? É que no noso caso é moi complicado, porque nós somos un concello moi pequeno. Entón, o mellor que hai que enfocar é ese polígono industrial, en vez de ser industrial, a outro tipo de usos. O mellor hai que enfocalo a actividade comercial, a distribución ou a logística, ou as tres cousas. Pero que non podemos ser, porque temos ese espazo, metelo no medio dun pueblo, afectar dúas carreteras como son a PO 548 e os seus accesos, que a veces non se fala deso, e os seus accesos aos núcleos rurais, como Porto ou Condide. Afectar todo eso porque temos que meter un polígono industrial sí ou sí. Eso non pode ser. Os veciños teñen que estar sempre, digamos, no centro. O sea, cando tomamos unha decisión, non podemos tomala pensando, pois, en que haxe unha demanda de empresas, que hai que telo en conta, evidentemente, pero hai que ver como ese proxecto que estamos elaborando vai impactar por unha banda, quizás non, a máis importante, na calidade de vida dos veciños no seu día a día, pero como vai impactar tamén no futuro do noso concello. Porque o concello tendría a disposición outra localización? No, porque por superficie do noso concello non temos outra, pero si podemos nesa localización darlle outro uso que non sexa industrial. Usos. Pero sempre iría nesa localización, claro, que na zona da Torreira, non? Decía o alcalde, en algunhas cousas que poño que se vostede sabe, que a alcaldesa quere reventar o plan do polígono ou que vaya para Valga. Nin unha cousa, nin unha outra. Eu non quero que vaya o polígono para ningún sitio, nin que ningún tipo de servizo o que Cesures poida optar se vaya para ningún sitio. E máis, eu, obviamente, vou loitar porque calquera mellora para o meu concello, que é unha mellora para todos os veciños, se quede na nosa vila. Agora, e moito menos reventar nada, porque eu, pola miña natureza, son unha persoa que son bastante tranquila e non me gusta o alboroto. Agora, o que non podo consentir ou o que teño que intentar é se hai un proxecto melloralo si dende o equipo de goberno consideramos que non é o máis acaído. E non se trata de reventar, se trata de propoñer un uso diferente. Se trata de propoñer que traíamos aquí negocios que non causen un perxuicio aos veciños. Se trata de que neses 328.000 metros cuadrados poida convivir unha zona comercial, unha zona de vivenda pública, e máis adiante o gallá privada, que poidamos convivir. Ali hai un bosque húmido moi bonito no que, bueno, pues, moita xente vai a pasear, que poidamos reservar esa zona verde para o lecer, e por que non dotar esa zona das infraestructuras deportivas das que nos carecemos. Nos precisamos un polideportivo, aumentar o noso polideportivo ou executar un novo, non? Porque agora mesmo quedase pequeno para a demanda que ten. Pois por que non? Ou unhas piscinas municipais. E esos vivenda, equipamento deportivo, lecer e zona comercial poden convivir perfectamente. Entendido. Señora Tocino, empezamos aí un poquinho mal de tempo. Nestlé, me gustaría que comentara como está o convenio firmado no ano 2022 para facilitar a ampliación desta fábrica e, bueno, que opcións hai ou como está esta situación? Pois, co tema de Nestlé, nos reunimos, pois, eu creo que polo mes de agosto, setembro, para unha reunión inicial co director de Nestlé e co equipo técnico que xestiona a modificación, ou o proxecto que se presenta a modificación. Aí puxemos un pouco negro sobre blanco a situación, non? Despois de, bueno, informarme tamén coa oficina técnica e tal. Trátase dun procedimento longo, que a empresa tamén ten que saber que vai ser longo, que non vai ser dun día de hoxe para mañán.
Despois de estudar o proxecto xunto coa Oficina Técnica e o resto de membros do equipo de goberno, nos consideramos que había unha serie de efeitos dentro deste proxecto que podían ser mellorables, non? E que podían repercutir positivamente no impacto que logo vai a ter, que irás que non, calquera edificación que se fai a facer ali. Eles estudaron, accederon, entón agora estamos pendentes de que os nosos servizos técnicos elaboren os informes que faltan, irá a aprobación inicial, estará en exposición pública, sempre que non haxa alegacións por parte de particulares ou por parte de calquera dos afeccións sectoriais que hai aí, que son moitas, pois pasará a aprobación definitiva e de novo a exposición pública e logo xa sigue sendo unha boa empresa para a zona e para o concello, non? Bueno, estou convencida de que sí. Andan os 200 traballadores, sí, en torno a 200 traballadores. É unha empresa que evidentemente ten un impacto económico moi importante, económico e social na nosa vila. Contelle aos veciños e contelle tamén á audiencia a política de apoio ao comercio, Camiño de Santiago, Mar de Santiago, a ruta do marítima, máis o Camiño portugués que lóxicamente pasan, atravesan lóxicamente o concello. O Camiño portugués, que ten un tránsito de peregrinos, sobre todo na tempada alta, exponencialmente visitantes da nosa vila e que neste momento non se está aproveitando, é un proxecto que levábamos, ou unha proposta que levábamos no noso programa electoral e no que estamos traballando neste momento. Nós temos que aproveitar de algún xeito toda esta xente que ven polo Camiño portugués e da cal unha porcentaxe moi pequena ao final quedan Pontecesures, non? Porque siguen ao seguinte concello que é fin de etapa, entonces, bueno, pois a porcentaxe que visita Pontecesures é moi pequena. Nós estamos traballando ca hostelería, co comercio local e buscando unha maneira de que antes de que crucen todo o noso concello sepan o que temos no noso concello. Antes do río? Bueno, antes de entrar no noso termo municipal ou así que entran no noso termo municipal que sepan todas as posibilidades que lle ofrece Pontecesures, tanto a nivel servizos como a nivel patrimonial e cultural. Que pasou na renovación da Plazuela? Pois na renovación da Prazuela... No proxecto, vamos. Sí, no proxecto. O proxecto da Prazuela eu creo que foi un dos peores momentos que viví nestes 7 meses. En primeiro lugar, obviamente, por ter que renunciar a unha subvención. Pero logo tamén porque, a medida que iba analizando o proxecto, me sorprendeu a pouca dilixencia que hubo na tramitación do proxecto da Prazuela. Falamos dun proxecto que se iniciou no ano 2019. Dende o 2019 ata o 2022 houve dous requerimentos de patrimonio que non se contestaron. O que remiteu o Concello a Patrimonio foi un anteproxecto que Patrimonio elaborou dous informes contundentes nos que consideraba que había unha serie de eivas moi grandes e nin no 2021 nin no 2022 se contestou a eses requerimentos. Eso retrasou a tramitación 2 anos. Este ano nos encontramos co seguinte: así como cando nos entramos estaba remitido, había un informe favorable de Patrimonio que finalmente se contestou o terceiro requerimento, e nos encontramos que no mes de xuño evidentemente quedaban 6 meses para o fin do prazo de execución, que era o 31 de decembro. A resposta da Deputación chegou no mes de setembro, aceptando a modificación do proxecto. Nos se pediremos unha prórroga en agosto, porque os tempos eran inviable executar unha obra desa envergadura. A resposta da Deputación aprobando o proxecto chegou a finais de setembro. Nos puxemos ca licitación, a adxudicación e todo o que é o procedimento administrativo, co cal nos puxemos, cumprindo os prazos previstos pola lei, a finais de novembro. A finais de novembro, evidentemente, non podíamos executar unha obra desa envergadura. A solución que nos ofrecía a Deputación, despois de moitas conversacións que hubo entre eles e nós, é que nos tiñamos que facernos cargo de o 20% da obra sempre que a rematáramos en prazo. É dicir, o prazo de execución era o 31 de decembro e como mínimo nós íbamos a ter que aportar 160.000 euros, sin ter en conta demoras das obras. Xa sabemos que pasa cas obras públicas, que teñen que empezar hoxe, empezan dentro de 3 semanas, e logo paran pola chuvia e logo falta un material. Entón, nós o que non podemos é hipotecar os fondos do ano 2024 para resolver unha obra que tiña que estar resolta o señor Seaje, que iniciou no ano 2019. Eu sempre lle pregunto cando sale este tema, agora xa non sabe, claro,
Pero cando fomos a pleno e hubo que renunciar a esta obra, eu fixe unha pregunta moi clara. Por que nunha obra con 2 requerimentos de patrimonio en anos distintos non se contesta? Non se elabora un informe. É certo que había que prácticamente reformular o proxecto íntegro. Pois se reformula o proxecto. Se ti tes interés, falamos de casi 400.000 euros, e ti queres sacar esa obra adiante, o primeiro requerimento que de patrimonio que chega ao Concello hai que contestalo, e se hai que facer un proxecto novo, faise. Festa da Lamprea, que vai pasar? Hai Lamprea, non hai Lamprea? Festa da Lamprea, pois, mira, ainda casualmente hoxe a mañán estuve falando con un dos valeiros, as capturas son escasísimas, por non decir inexistentes, nalgúns días, hai días que non están collendo ningunha. As capturas de Lamprea que está habendo son exemplares bastante pequenos. Entonces, bueno, a nosa marxe esta semana. Si hai que reformular a festa porque este ano non hai exemplares suficientes para desenvolver a festa como se fixo tradicionalmente, hai que buscar unha alternativa. Pero o temor que teño, porque se non hai Lamprea, evidentemente, é moi difícil facer festa. Non, isto xa non é cuestión de decir quero facela pois ao 100% ou ao 50%, non. O que queremos deixar, digamos, dilucidado esta semana é se temos que optar por un formato máis reducido ou enfocalo de outra maneira, pero levar a cabo a festa como se fixo hasta agora vai ser moi, moi complicado, simplemente porque non hai Lamprea. Non é dicir, bueno, pois estamos collendo un 10% menos que o ano pasado. Non se está capturando Lamprea. Se o ano pasado foi un ano bastante malo, pero este ano é malísimo. E o certo que non só pasa no Ulla, tamén estuvemos falando con, parece ser que a situación é similar no Miño e incluso en Portugal, non? Entonces, nós vamos queimar, digamos, todos os cartuchos para intentar facer, na medida que se poida, celebrar o noso produto gastronómico por excelencia, que é a Lamprea, pero hai que ter en conta que vai ser moi, moi difícil porque as capturas, pois, son inexistentes a día de hoxe. Orzamentos e terminamos. Como están os orzamentos para este ano? Orzamentos, estamos en proceso de elaboración dos orzamentos, porque, bueno, un pouco enfiado que falábamos antes da tramitación administrativa e digamos, dos problemas administrativos que había no Concello, da burocracia e todo isto, fomos dando prioridade a outros temas e deixando os orzamentos para o final. Estamos elaborando os orzamentos, a miña idea é incrementalo dentro do que os ingresos o permitan, e, bueno, queremos aumentar un pouco a área de servizos sociais e a área de cultura. Perfecto. Bueno, señora Tocino, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión. Igualmente. Bo día e moita sorte. Pois moitas grazas. E boa xestión. Vale. Moitas grazas, o golla sea así. Nos vamos a publicidade da man dos copatrocinadores. Volvemos nun instantiño, así que non o perdan. Será hasta ahora. Hasta ahora. Programa ofrecido por Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García.
historia memorable requiría dunha gran homenaxe. Inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante. Continuamos con todos vostedes nesta edición de Falemos e nos vamos hasta a analizar a situación da ría de Muros Noia e de unha empresa mineira, a de Sanfins, que xera preocupación e problemas para todo o sector pesqueiro e ecoloxista desta comarca. Saludamos a Joan Evans, que é portavoz de Ecoloxistas en Acción, tamén é de Pla de Mar e é presidente da plataforma comarcal contra os vertidos de Sanfins. Joan Evans, señor Evans, moi boa noite, benvido. Boa noite. Gracias por estar aquí. A Augas de Galicia, ao final, recoñece, a semana pasada recoñecía a comisión por parte desta empresa que se conoce como Tungsten Sanfins SL, que explota este complexo mineiro, dunha infracción grave polas verteduras de auga procedente desta mina con concentracións de metais altas. 180.000 euros que lle recaen, supoño que para todo o colectivo de mar, Pla de Mar, etc., é unha boa noticia, unha boa nova, non? É unha noticia que chega casi 8 anos tarde, porque estas analíticas destas concentracións de metais pesados que hai xusto augas abaixo do punto de vertido desa mina son os resultados moi parecidos aos que tiñamos en 2015, cando se deron a coñecer as primeiras analíticas. Entón, evidentemente, son moitos anos de espera, de denuncia, de poñer os feitos ante o coñecemento das administracións. Finalmente chegou a sanción e agora o que esperamos é que sexa un primeiro paso para parar a autorización de vertidos que estaban na mesa desde fai un ano e dar unha solución a perpetuidade ao problema que representa esta mina. Señor Evans, bueno, nos, de feito, algúns, tanto a promoción interna nosa como de algúns medios de algúns periódicos, tiñamos a Rogelio Santos como presidente de Pla de Mar convocado, pero ao final hubo un cambio entre portavoz e presidente. Contenos un pouco, non só para a ría de Muros Noia, que son moi coñecidos, incluso na ría Arousa, pero a mellor na ría de Pontevedra ou no interior, na zona de Caldas, non son tantos. Que son Pla de Mar, que é a plataforma e que é un pouco Ecoloxistas en Acción? Ben, para quen tal vez non estexa tan posto neste conflito, na ría de Muros Noia, xusto a 7 km da ría, no Concello de Lousama, hai unha mina que se chama as Minas de Sanfins. Foron as minas que tiveron importancia durante a Segunda Guerra Mundial. Hai xente que ainda lembra, non, depois desa época. Minas de wolframio. Exacto, son as minas que a partir de 2009 se tentou reactivar, non? É un caso parecido tanto en termos do tipo de minería como dos seus impactos a mina de Touro, que afecta, digamos, a ría de Arousa, só que se ven a mina de Touro está a 40 km da ría, no caso da mina Sanfins está a 7 km da desembocadura, está moi perto de Noia, e, por tanto, ese problema de verteduras que se veñen producindo históricamente é dunha forma máis intensa desde que a mina se reabriu en 2009, están a unha distancia moi curta e, por tanto, poden producir un impacto máis severo e máis inmediato nesa ría de Muros Noia. Claro, moita da audiencia coñecerá, e incluso moitos dos colexios, porque no 7 ou a partir do 7 se crea un museo nas vivendas que eran ocupadas polos mineiros. Aquí do que falamos do problema é da explotación da mina, da posta en marcha, non? E esta mina estuvo abandonada despois da Segunda Guerra Mundial, desde mediados do século pasado. Ahora se quere reactivar. E que pasa? Por que esas aguas son un problema para a explotación da mina? Porque se encharcou? Porque están decantadas aí nesas balsas de depósitos de solos ou de...
Ben, pois, por explicar, esta é unha mina subterránea, non? Entón, é unha mina que se fai debaixo do nivel freático. É unha mina que, sendo subterránea, estando por debaixo do nivel da auga, para poder explotala, necesítase baleirar a auga desas galerías que están pois, ata 200 e pico metros de profundidade. Cal é o problema? Que unha vez que a auga entra nesas galerías de mina, esa auga contamínase por estar en contacto co oxígeno e cos minerais que están neses filóns, e eses metais que están nos filóns e que se disolven por unha serie de reaccións químicas son tóxicos, o cadmio, o cobre, zinc. Unha vez que esa auga se achica, se bota para fora, representa un problema ambiental. Mentras está, digamos, ese xacemento está aí, non se toca, leva aí millóns e millóns de anos, non é un problema, pero unha vez que andamos a remexer, se crean eses kilómetros de galerías e se expoñen tamén eses mesmos metais nesas escombreiras o efecto atmosférico, pois hai un problema, e é un problema que pasa non aquí, senón que pasa en calquer mina metálica de características similares que poida haber en calquer sitio do mundo. Entón, o que se esperaría é que unha vez que hai un plan para explotar esa mina, teñense que adoptar medidas en previsión de que eso poida ser un problema, e o problema é que esas medidas nunca se tomaron desde 2009, desde que se reabriu a explotación. Por cantas mans pasou de Patronos desde aí, desde o 9? Pois en 2009, cando se outorga un proxecto, autorízase un proxecto de explotación, que non contemplaba ningún tipo de tratamento das augas, que operou durante anos sen autorización de vertido de augas de Galicia, digamos, a minería igual que se fixo no inicio desa explotación a finais do século XIX, fai unha empresa local dunha serie de parceiros de distintas, en fin, de ámbito galego, Incremento Grupo Inversor. Durante os 2-3 primeiros anos obtén unha serie de subvencións, casi 2 millóns de euros, e despois quebra, deixa os traballadores sin cobrar, vai a un concurso de acreedores, e é nese ano, en 2015, a raíz do procedimento concursal, que se fai camina SACIR, o Grupo SACIR, e ese é a que crea esa nova empresa, Tungsten and Fins, é que desde 2015 ata hoxe vai xa por 3 mans distintas. SACIR ata máis ou menos finais de 2021. Nese momento SACIR desaparece, non ten ningún interés de continuar camina, desfaise dela, vendella ou regala prácticamente a un grupo australiano. Primeiro chamábase Rafaela Resources, despois Pivotal Metals, tamén tiñan a mina de Barilongo en Santa Comba, e o verán pasado os australianos desfanse da mina dunha forma moi opaca, e a día de hoxe, de feito, non sabemos quen é o titular real que está detrás da explotación. Hai unha serie de representantes que son os que asinan os papéis, pero realmente non sabemos de quen controla ese capital, e sospeitamos que será a través de sociedades interpostas en paraísos fiscais, noutros países, e co cal realmente non sabemos. E iso é un problema, non? Iso é un problema porque, en primeiro lugar, porque, como dicía, en febreiro do ano pasado autorizouse un vertido de case 1.000 millóns de litros ano que, por fortuna, a administración, cos informes achegados polas cofradías, pola presión social, por todos os escritos que se levan presentando desde os equipos legais, tanto das organizacións do mar como ecoloxistas, parece que reflexionou e non só está agora impoñendo esta sanción que comentabas, senón que tamén está en marcha o procedimento para revocar esa autorización de vertidos que nunca se tiña que ter dado. Base que ese non é o único problema. Estamos ante unha mina que ten unhas infraestructuras de residuos mineiros en completo abandono, as famosas presas, que algunha xente mellor ouviu falar delas, e que Augas de Galicia recoñeceu no seu día que estaban nun estado crítico que podían causar un enorme impacto ambiental, e hoxe por hoxe non hai ningún tipo de empresa que teña a capacidade económica para asumir o impacto que eso tería sobre a ría no caso de sufrir unha falla, ou no caso simplemente de que haxa unha contaminación accidental ou intencional, no caso de que se inicien os vertidos, e iso teña un impacto sobre unha actividade como o marisqueo na ría de Muros e Noia, que move moitísimos máis millóns de euros e do que dependen moitos máis empregos dos que podería nunca crear esa mina. E denuncias tamén para vostedes. Vostedes van ao xulgado de Noia, denuncian, o Santiago tamén, pero e a empresa tamén os denunciaba a vostedes, non? É unha táctica frecuente que utilizan cada vez máis as empresas mineiras, normalmente asociábase ao que fan estas empresas en Latinoamérica, onde hai máis impunidade,
e chamanse en inglés a sigla SLAPs, chamanlles accións estratégicas contra a participación pública. Hai sitios onde tamén afectan a xornalistas e medios de comunicación e úsanse precisamente para tentar intimidar pois a quen está tentando facer valer esa legalidade, neste caso de denunciar os vertidos. Tungsten San Fin xa denunciou a DEGA e a Verdegaia, dúas asociacións ecoloxistas, en 2017. O verán pasado denunciou Ecoloxistas en Acción por unha protesta, e agora é a Cámara Oficial Mineira a que denunciou individualmente a 5 activistas de Ecoloxistas en Acción que foron levar auga da mina á súa sede, a Coruña, despois de que dixera que a auga non estaba, que non iba a producir ningún tipo de impacto, non? E nese caso encima é unha denuncia falsa por, supostamente, por un asalto violento á sede e coaccións, e xusto a semana que ven é o xuizo por esa denuncia. Non van conseguir, obviamente, intimidar. Hai non só os grupos ecoloxistas, hai todo un sector en pé que vai, obviamente, defender os seus postos de traballo e a integridade da ría de Muros e Noia. De quen son as competencias na legalidade para que esta mina funcione? Da Xunta? Sí, son evidentemente da Xunta, parcelada. Ministerio? Non, en principio non, da Xunta, pero parcelada, digamos, un tema de augas, a competencia de Augas de Galicia, que é un pouco aquí onde ten estado a polémica este último ano a raíz desa autorización de vertidos. Hai, obviamente, unhas competencias que son da Consellería de Economía e Industria, que é a que ten a competencia sobre a administración de minas, e aí hai problemas que están por resolver, porque efectivamente a Consellería a Dirección Xeral de Planificación Enerxética e Recursos Naturais no seu día mentiu, dixo que, por exemplo, que as presas de residuos mineiros que están en toda a documentación, primeiro que eran dunha central hidroeléctrica que non existiu, logo que eran dun muiño de Moermillo, en fin, unha tomadura de pelo tras doutra que fai que precisamente o que era o seu director xeral, Ángel Bernardo Tahoces, está imputado por falsedade e que terá que no seu día responder ante os xulgados de Santiago. E finalmente tamén está a Consellería de Medio Ambiente, que neste caso nunca tramitou unha avaliación de impacto ambiental desde 2009 ata hoxe, é que iso é en parte a nai dos problemas, non? Porque unhas autorizacións que se deron de forma totalmente irregular en 2009 sen considerar todos os impactos que tiña e que iba a ter esa explotación, lévanos a unha situación en fin, que moita xente pois pregúntase, incluso cando isto se comenta en Bruselas e en outros lugares, como pode isto pasar en Europa, onde se supón que temos un marco regulatorio que se supón que non permite que estas situacións acontezan. E os concellos afectados, principalmente Lousame e Noia? Ben, os concellos hai que dicir que varios dos concellos da ría, en concreto de Noia, o de Muros, o de Outes, se non me equivoco, de Porto do Son, no seu día recurriron á autorización de vertidos, varios deles personáronse, iniciaron os contenciosos contra esa autorización de vertido, eses contenciosos están abertos e o motivo evidente é que neses concellos hai unha parte moi importante da poboación e logo tamén de forma indirecta moitísimos do sector de servizos que depende pois, do que é a economía que xera a ría, que por tanto é no interés deses concellos defender a legalidade e evitar pois, que unha actividade como esta pois, poida causar prexuizos a millares de familias, non? En toda a comarca. Claro. Cantos colectivos están aí dentro da plataforma da plataforma tanto de Pla de Mar como da plataforma comarcal como os corcindos? A plataforma comarcal contra as verteduras é totalmente transversal, están as cofradías de pescadores, están organizacións de produtores e profesionais, unha delas tamén é Pla de Mar, é basicamente unha entidade de xente do mar, están as asociacións de comerciantes, de empresarios, asociacións culturais, as asociacións ecoloxistas, peñas deportivas, que é unha variedade moi grande porque evidentemente é un problema que afecta a toda a comarca e un pouco as manifestacións e as protestas que houve o ano pasado con esa participación ampla tanto en Noia como en Santiago como nas propias minas, pois mostran un pouco a preocupación que existe na comarca por ese problema, non? Por que a mina é unha cuestión económica? Por que a mina non toma outro tipo de medidas ou por que non digamos que non recupera os lodos e non saca esa contaminación das augas? Ben, esta é unha mina que, como comentabas, explotouse esencialmente hasta finais dos 80, nese momento abandónase, e cando se recupera ou cando se pretende reabrir de forma irregular en 2009,
faise cunha premisa económica de que esa explotación era rentable para esas empresas sempre cando fose digamos, ignorando por completo toda a problemática ambiental, se explotando como se explotaba nos anos 80, nos anos 50 e como de feito estuvo operando algún ano, non? Ou intentando poñerse a andar sin unha autorización de vertidos, sin un sistema de tratamento das augas residuais da mina, sin unha restauración, quer dizer, hai que dicir que esta mina, se estuvera en calquera outra comunidade autónoma, tería un plan de restauración cun orzamento de 5, 6, 7 millóns de euros. Esta mina ten un orzamento para o plan de restauración despois do peche de menos da sanción que se acaba de poñer, creo que era de 170 e pico mil euros. Entón, con eses cartos non se pode facer nin o proxecto para, digamos, executar todo o que habría que executar. Entón, claro, desa maneira, calquera empresa pirata pode vir aquí a facer minería e o problema realmente é que a Xunta no seu día autorizara isto e que durante todos estes anos, e desde 2009 van algúns anos, non se tomara medidas para regularizar a explotación. De feito, en 2020, unha vez que cambiou a enxeñeira da Xunta que tiña responsabilidade pola supervisión da mina, porque o anterior fora imputado, esa enxeñeira emite un informe dicindo esta mina hai que suspender a actividade, non pode estar legal, ten que someterse a unha avaliación de impacto ambiental, e desde aquela ese informe meteuse nun caixón bueno, a pesar de toda a visibilidade, non, que tivo este problema, estamos igual. Aprobouse a final de 2020 unha revisión do plan de restauración que nin aumentou o orzamento e o aval que tiña que depositar esa empresa, e o resultado diso é que se o día de mañá esta empresa desaparece, como pode pasar tranquilamente sin que teña ningún patrimonio, nin siquiera persoas as que se lle poida pedir contas, pois será como noutros exemplos, como en Monteneme, outro caso máis onde o problema, o pasivo ambiental quedará para a cidadanía e para, obviamente, asumir os galegos. Exacto, mentre os lucros pois irían para fora. Ese sempre foi o plan, entendemos. Eso é preocupante, non? Sí, preocupados estamos, non? Evidentemente. É preocupante. E tamén hai que dicir, non? Hai que deixar claro que a plataforma evidentemente tiña unha enorme preocupación concretamente con que se fixeran eses vertidos, non? Con que eses vertidos de casi 1.000 millóns de litros ano, que prácticamente máis do que duplicarían o caudal do río e máis da metade do caudal do río durante boa parte do ano serían os vertidos. Esa era a nosa principal preocupación e parece que todo ese traballo pois está, tal vez dé algún resultado, esperemos. E, obviamente, agora tamén vai tocar solucionar o problema a longo prazo, non? Porque unha cousa é evitar que ese vertido que comprometería a ría que non se realizara, é o que estábamos perseguindo. Agora o problema vai ser solucionar a contaminación máis pequena pero máis constante que produce esa mina e deixala e obrigar a administración ou forzar a administración para que obrigue a empresa a que a deixe en condicións ambientalmente aceptables pois para a perpetuidade. Cal sería esa folla ou ese camiño ou esa folla de ruta que ve vostede e lóxicamente como representante dos colectivos? Primeiro, que lóxicamente a empresa ou os empresarios ou os responsables abonen esta sanción. E logo despois que? Ben, en primeiro lugar, a prioridade sempre foi preservar a ría, non? E os seus traballos e a calidade que teñen e que non se dubida, ninguén dubida do produto que se comercializa na ría. Eso era a prioridade esencial. O seguinte paso ten que ser exixir as responsabilidades a quen as ten. Entón, a empresa, evidentemente, se ten unha concesión como a ten vixente, ten unha serie de responsabilidades ambientais que vai ter que cumprir. Se esa empresa desaparece, vai ter que ser subsidiariamente a administración a que asuma esas responsabilidades e que inclúen, entre elas, a solucionar o problema das presas de residuos mineiros construídas en 1940 e que no caso de romper, porque son de formigón, están en estado de total abandono, e a propia administración recoñeceu que crearían un importante impacto ambiental. Entón, ou ben a administración obriga a empresa a solucionar ese problema, claro, ou ben a administración executa subsidiariamente eses traballos e pois intenta pasarlle a factura a unha empresa que ou desaparecerá ou tomará outra forma, ou no caso de que este aí, pois haberá que facer que tamén asuma esa responsabilidade. Claro.
por si acaso, vostedes non se opoñen á explotación mineira. A plataforma nunca foi unha plataforma, digamos, que tiña unha posición de se a mina debe reabrir ou non. O que sempre fixo a plataforma foi defender a legalidade, esencialmente. Quero dicir, hai que ter en conta que a autorización de vertidos que se deu fai un ano, o 1 de febreiro de 2023, tivo unha tramitación totalmente irregular durante 8 anos, a administración tuvo todo o tempo do mundo para parar e denegar esa autorización e tiña motivos sobrados para facelo, e de feito a consecuencia de ter outorgado esa autorización é que inmediatamente as cofradías denunciaron en fin, as persoas responsables pola súa instrucción, e hai hoxe unha causa nos xulgados de Santiago por prevaricación, tamén por a forma na que se tramitou esa autorización. Entón, a plataforma sempre defendeu a legalidade. Se a pregunta é, pode haber aí unha mina, digamos, operando con criterios de... o sea, é viable unha mina aí? Eso tería o que responder un proceso de avaliación de impacto ambiental que nunca aconteceu. Tal vez o día de mañá a empresa presenta un proxecto, sometes unha avaliación de impacto ambiental e o mellor a día é negativa porque o mellor non hai condicións físicas, digamos, nese espacio, con esas condicións, esa distancia dunha ría, ter unha explotación que non provoque un impacto pois, nun ecosistema delicado como é unha ría, que é Rede Natura 2000, e, por tanto, pois, tal vez non pode ir adiante, como tamén, por exemplo, no caso de Touro, houve un proceso de avaliación de impacto ambiental, houve unha día negativa en base aos impactos que esa explotación podía ter no Ulla, na Ría de Arousa, e, por tanto, tomouse unha decisión a través dun proceso que neste caso non existiu. Que máis lle gustaría decir? Como lle gustaría... que lle gustaría decirlle, señor Evans, a audiencia de Canarias Baixas e a todos os veciños da zona das rías que nos están vendo? A ría de Morosnolla, a ría de Arousa e a ría de Pontevedra. Ben, que, lóxicamente, aínda que ese xente do interior, hai moitísima xente afectada, afectada e dependente do mar, non? Todos dependemos do mar, pero, bueno, os máis directamente. Eu creo que o último ano que demostra é a importancia que ten a movilización e a importancia que ten que os sectores productivos e os movimentos sociais, ecoloxistas, traballen xuntos porque saben traballar xuntos e ben, e cando iso acontece dá resultados, e o último ano creo que é unha boa mostra diso. Entón, a primeira mensaxe sería a importancia dese traballo e o poder que realmente ten a sociedade cando, en base a criterios técnicos e a un respaldo legal e a importancia, digamos, de defender os nosos sectores productivos e o noso medio ambiente, ten a hora de mobilizarse, non? A segunda mensaxe é evidente que ten que ir para a Xunta, non? Para que despois de todos estes anos onde todo o que tivo que ver ca mina de San Fins estivo baixo unha penumbra de irregularidades, de mirar para outro lado, de intentar inventar excusas para que a empresa non tivera que asumir as súas responsabilidades, eso tense que acabar, non? É un pouco o que nos queda pendente, que é forzar a administración a que faga o que xa tiña que ter feito desde fai moito tempo, e que pasa por facer con que esa explotación deixe de ser un perigo para a ría e para o ambiente. Pois agradecemos moitísimo que haya habido hasta aquí, que nos haya contado toda esta información e que haya, lóxicamente, tranquilizado a moitos dos telespectadores que nos están vendo. Dei un saludo a Rogelio e lle mandamos desde aquí. Gracias por estar aquí hasta unha vindeira ocasión. Moitas gracias, moi boa noite. Moi ben, ata cando queirades. Bueno, pois isto foi todo o que nos contou o señor Joan Evans e nos vamos a publicidade, amando os compatrocinadores. Volvemos nun instantiño e recibimos a Juan Rey, que é o presidente da Asociación de Comerciantes de Zona Aberta, Zona Centro de Cambados. Así que non me perdan, será dentro de un instantiño, hasta ahora mismo. Programa ofrecido por
En Schmidt creamos espacios de vida donde cada milímetro está diseñado especialmente para ti, para que disfrutes por fin de tu hogar, cada día. Home Schmidt Home. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vilagarcía. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Pues de novo estamos con todos vostedes, saludamos a un bo amigo e ademais o presidente da Asociación de Comerciantes Cambados Zona Centro, Juan Rey. Moi boa noite, benvido, como estamos? Moi boa noite. Como está a asociación e contanos un poquinho, digamos que os datos da asociación e como vai neste inicio do ano 24. Bueno, a gran parte da asociación aguanta a través dunha subvención que temos da Xunta, que sempre estamos con ela pendiente, que a veces somos cuadriculados. Outra parte aguanta a través dos socios, que somos estamos entre unha horquilla de 120, 130, máis menos socios. Aí estarían metidos tamén hostelería, vale? En principio intentamos entrar en todos os eventos posibles e atraer o que é o cliente a Cambados, vale? Claro. Buscando a atracción. Arrancamos, por exemplo, Navidades entramos co Concello da Man, entramos desde encendido das luces, pero antes de encendido das luces xa estamos traballando onde se van a poñer as luces, onde falar un pouquiño, ir da man un pouquiño, porque nós non temos capacidade económica para facer tanto evento, non? Intentamos colaborar, e logo todo a través do Concello, ou se non é o Concello, outra entidade pública ou privada, que buscamos un pouquiño sumar, vale? A Navidad para nós é unha campaña moi boa, aí entramos un poquinho de forza. Como foi a deste ano? Bueno, a deste ano pasado. O ano pasado. Bueno, en principio, as campañas son todas boas. Toda que facer unha campaña nun tempo límite sempre funciona. Pero ademais este ano veu bastante bo tempo, sí, en decembro. Sí, pero o que facemos é unha campaña dun mes. Nos arrancamos casi todo o mes de diciembre, rematamos en Reyes, pero con actividades sempre da man do Concello. Hai eventos, como fixemos, como está o que é a aldea, como é a chocolatada, como é Encende de Luz, como é o espumoso que se fixo este ano, que está funcionando. Para min é unha atracción moi importante. E para nós o que é a feira que facemos relacionado con a vida.
en a mesa, a xente a cambados, a xente compra, o neno compra, hai que tomar unha cerveza, un viño... Sí, señor. Isto que buscamos é un poquinho ese polo da atracción. E logo o que arrancamos en diciembre, todo diciembre, encendo de luces, e facemos o que o mercadillo de Navidad, relacionado con a Navidad. Estamos tamén dando voltas. Despois de Navidad tuvemos algunhas diferencias entre os nosos socios falando de temas que podíamos mellorar. O que fixemos é unha reunión cos nosos socios, e ahora mismo que vamos a ter unhas conversacións, unhas reunións que onde van estar tamén presentes os socios, e tamén pois, o alcalde, o concelleiro, dos concelleiros, tanto Tino Cordal como José Ramón Aval, van a vir a eses limezas que temos que facer para mellorar. Sempre é bo mellorar, non? As críticas son boas para intentar mellorar dentro do orden de que se poida, dentro dun presupuesto, vale? Despois xa arrancamos, por exemplo, co Día do Pai, Día da Nai, Días dos Namorados, estamos sempre con... Para nós está funcionando moito a Feira de Oportunidades en agosto, despois do que as festas. Teóricamente, a Feira de Oportunidades, o bo é que non houbera Feira de Oportunidades, porque naceu para reducir os stocks que nós tiñamos nos nosos comercios, non? Pero, bueno, foi funcionando, sigue funcionando, está funcionando moi ben. Hai xente que está esperando a Feira de Oportunidades de Cambados Zona Centro. Logo, está nun sitio estratégico, a xente quere ese sitio, os comerciantes queren ese sitio, dan a conocer o nombre, dan a conocer o seu produto, nos gusta. Non temos espacio para todos, porque queren entrar máis, e, bueno, vamos tirando, o que vamos é pouquinho a pouco, encabezando. Que sectores engloba de actividades a asociación? Bueno, tes de todo, tes textil, como taller, zapatería, deportes, joyería, tes de todo, un poquinho. Vila Cambados, podes coller calquer cousa. Tes comercio, hostelería e ocio, e pois tes patrimonio, creo que o mezclado, e pois tes viño. Logo, é unha mezcla importante, non? O que ven a Cambados pode disfrutar de todo. Logo, o que queremos é que... E un casco histórico, unha ciudad... Pobo maravilloso, non? Sí, é o que temos. Logo hai que aproveitalo. Logo creo que é un polo de atracción. Desde a Mancomunidade tamén estamos colaborando coa comunidade. Hemos feito alguna cousa, como é o Sanels Clip. O Sanels Clip é un tema que temos aí aberto e que estamos como Mancomunidade, onde nos está botando unha man, un gran esfuerzo. Creo que están facendo un proxecto tamén de turismo moi importante. Durante moitos anos están facendo uns proxectos moi importantes de atracción a xente, clientes que poden vir a Cambados. Temos as rutas de Prado de Sarmiento que realmente poden pasar por Cambados, ou as variantes. E logo nós temos que aproveitar. O que temos que, como todos estamos buscando, que é a comarca, o descentralización, buscar outras épocas para temas movimiento, como pode ser ahora mismo. En marzo estamos en colaboración con a 7ª Mostra da Camelia, que se vai a facer en Cambados en marzo. Logo, creo que é un polo máis de atracción. Creo que o que é a asociación, a Zona Centro, a actividade é importante. Sí que a subvención é moi importante, que nos axuda moitísimo, e gracias á asociación facemos moitas actividades, pero intentamos ir un poquinho da man de todos, porque Diputación, si podemos ter un pouco de todo... Claro, o Concello non só, digamos que, o Concello só axuda dinamizando ou axuda tamén económicamente? Teóricamente dinamizando. Pois aquí o Concello ten unha arma moi importante, que ten logística, ten inmuebles. Vamos a deixar Peña aparte, porque para nós Peña era moi importante, era moi bo para facer eventos. Sí, creo que era un tema moi importante, é unha pena que estés como está. Nós sí que nos viña, fixamos ali grandes eventos, como son desfiles, como foi o Desmarket. Creemos que é unha actividade que englobamos moitas actividades. Logo, creo que como Peña, como outros sitios, como pode ser Torrado, que estamos utilizando ahora coa carpa, como é a Plaza Fifiñáns, creo que eso temos que aproveitalo. Logo, pero bueno, é unha pena, están as cousas como están, pero sería unha cousa importante que Peña fora adiante. Como estamos falando do asilo, que o asilo está aí, eu penso que son actividades, son temas que teñen que quedar no Concello. As accións que ofrece para a incorporación de novos socios
Cambados Zona Centro. Vamos, pois o que ofrecemos normalmente, se ti queres incorporarte... Imaxe, corporativa... Non, o que buscamos é o interés económico, social e cultural de todos, do conxunto. Despois, a solidez de todos asociados, que sean solidarios, para facer eventos, para montar pois, calquera actividade en común. Despois, somos como interlocutores de entidades privadas e públicas. Claro. Despois, damos información, non me quero meter en outras actividades, información de axuda, subvención, empleo, quero dicir que a actividade damos unhas bolsas que conseguimos a través de outras institucións, non? Pero, bueno, creo que a actividade que estamos dando é importante, non? Sempre estamos ofrecendo cousas. Creo que... E xuntos é a única maneira de competir cos grandes áreas, non? Correcto. Xuntos... Tanto despois... para comprar como para etc. E facer un polo de atracción con xornadas de degustación, xornadas... Sí, vamos un poquinho de todo. En isto, sabemos que, bueno, quedou atrás o que é formación, intentamos tamén dar formación dentro e tamén prepararnos, como que di, estamos nun sistema ahora mismo omnicanal. Quer dicir, o cliente vai nos a recibir querenda física, o escaparate, redes sociales, web, pero tamén temos que ser recíprocos, nos poden mandar, chamar por ese sistema. Logo, eu creo que aí temos que ir preparando a profesionales. Sei que hai actividades que son máis vulnerables, claro. O textil, ou sei que por grandes almacéns, pero, bueno, temos que ir cumplimentando, non? Eu entendo que o comercio, a hostelería, un concello como Cambados tamén tendría que ter máis ocio, un ocio, estou falando de outras cousas para atraer ese público, porque tamén as grandes áreas se están modificando, e as grandes superficies estánse modificando, e os grandes... o que é grandes cidades están traendo polos de atracción. E logo temos que diversificar o que é... Os humanos somos os que consumimos, Claro, e logo, se non atraemos esa forma de distintas formas, porque podo ter un comercio moi preparado, pero se non o traemos, porque a mellor o teu fillo non lle gusta vir a Cambados, porque non ten unha pista de... Por exemplo, estou falando de tenis, a que ven a Cambados? Pois eu quero dicir que o comercio é un punto, é unha actividade económica moi importante nun concello, pero ten que ir acompañado de máis cousas, porque o patrimonio tamén é bonito, é a atracción tamén, a restauración tamén, e logo temos que ir todos xuntos. E o pequeno comercio xoga un papel fundamental, económico, social, urbanístico, correcto, de cidade, de escaparates, de paisaxe urbanístico. Correcto. E de empleo. De empleo. Porque empleo é importante. Despois hai outra importancia. De servicios. Outra importancia. Porque se non teño onde comprar o pan, que fago? Correcto. Se non teño a xenda ou a axencia que me faga a declaración, que fago? E tamén o comercio que fai... Ou a zapatería, vamos. Sí, e asenta a población. Claro. Porque tío que fase que esta población este asentada e que non se vai aos grandes urbes. Eu penso que o comercio, o apoio do comercio da actividade económica que producimos é importante porque ten un montón de variedades, non é só un comerciante ou un empleado ou dous, é que crea moita actividade e crea un valor añadido no que é o concello. Vale, creo que o futuro... Unha rúa sin comercio que é? Está morta, eso está cega. E logo, penso que o problema que moitas veces temos nos pueblos, nas cidades pequenas, que estamos moitas veces aguantando aí, bueno, vamos tirando, creo que entre todos temos que facer cousas positivas. Claro. Pero iso compete a todos. Sí. Non só os concellos, os municipios, os emprendedores, que en definitiva son os que poñen arriesgan o tempo, a vida, os cartos e o esforzo, senón tamén os concellos, pero o país, as diputacións, a Xunta, etc., as administracións públicas que son as encargadas de facilitar, non digo de invertir, de facilitar, non? Sí, eu entendo que sí, que temos que ser colaboradores, cooperativa, todas, somos como colaboradores, son moi partidarios de non mirar colores, pois intentar xuntarnos e botar para diante o que intentamos é ir para diante, non? Como? Cada un apoiando a súa maneira, pero, bueno, apoiando. E logo, aí está a Diputación, aí está a Xunta, aquí está o Concello, a Mancomunidade, a Cofradía, que nos facemos eventos con a Cofradía, que non falamos da Cofradía. Penso que é importante, porque se facemos unha festa da Vieira, a festa da Vieira é un evento que trae público,
tamén traio para o comercio, máis para a hostelería. Creo que temos un poquinho ir da man. Logo, a base está en eso, en ir un poquinho colaborando. Claro, pero tamén e deso vostede sabe moito, facilitar os trámites administrativos, non? Para apertura de negocio, para tramitación de licencias. Sí, o proceso administrativo sempre é un poquinho escabroso, non? Moitas veces nós desde a asociación orientámonos un pouquiño, non realmente teñen que ir á súa gestoría, ou ter un plan de un proxecto. Tamén estamos falando moitas veces, por exemplo, falando deso, que moitas veces temos que ter un poquinho a idea clara de que montar unha actividade, non? Logo, ter un poquinho, porque vas te meter nun traballo dunha economía, podes te endeudar, moitas cousas máis, non? E logo, ten que ter unha base. Como está a situación, como define a situación da coyuntura que nos toca vivir para os emprendedores, para os empresarios, dende o punto de vista de os costes enerxéticos? Eu vou plantear un tema. Debíase facer, que non se fai, creo que en alguna región fai, unha plataforma, porque o que está pasando ahora moito é que os negocios, xente que se vai a jubilar, non ten xente que veña detrás que o colla. E logo, habendo unha plataforma que está habendo en algunha rexión de España, de subilos e dicir, oye, que queres coller un negocio que está montado, por exemplo, a carnicería, ou si, e que non hai nadie, pois, eso sería unha forma de incrementar o empleo, aguantalo, ter máis autónomos, e saber que eses negocios se van a cerrar porque non ven nadie que o colla. Está funcionando, moitas veces. E evitaríamos moitos cierres. E logo, hai un porcentaxe de negocios que non sei cal é, pero que pechan non por falta de negocios, sino por falta de atendelos. Correcto. Que é distinto. Distinto. Cambiou tamén a filosofía do que colle ahora un local, non? Antigamente, tiñas un local de ladrillo, viña unha persona e montaba cho. E logo montaba. Oxe, non, oxe darllo e non cho quere. Tamén cambiou un pouquiño, non? É un distinto. Por que? Eres autónomo, o riesgo tómala ti. E logo moita xente que di, non, eu quero facer a vida desta de outra forma, non? Pero, bueno, esta da plataforma é unha idea, eu penso que é unha idea, pode ser positiva a nivel o que é Galicia. Por que? Porque hai negocios que están traballándose moi ben. Moi ben. E logo, e hai emprendedores que están, que mellor está empezando de cero, e de outra forma non, ten a sinergia das persoas. Eu, por exemplo, tuve un caso dunha lavandería, vamos a ver o caso, de que a señora aguantaba ali coa lavandería un ano enseñando a persona que entraba. Pois non se conseguiu nadie porque non sabía a xente, pero bueno, creo que sería unha idea para a xente que empeza, que hai actividades que están funcionando e que se poden coller, e funcionar, Sí, que son negocio. A única que pasa que non hai continuidade, non hai relevo. No, porque logo, pero é un tema interesante. Pero incluso por falta de información, porque moitas veces a xente que está buscando non o atopa. Sí, correcto. De acordo? Correcto. E, claro, pois un de Madrid non vai a vir aquí por unha lavandería. No. Pero ao mellor un veciño do lado, sí. Sí, é unha casuística que puxen, pero que sucede. Moitas veces está funcionando a lavandería, pero a señora quere se jubilar e non... Como lles afectan aos autónomos as subidas dos costes, a luz, os servicios, toda esta historia, a subida das cotizacións da Seguridade Social para os traballadores? O tema da subida da luz é un maior coste, as rentabilidades baixaron, e logo o IPC, por exemplo, agora vai salir o IPC, agora este mes, estamos pendentes do IPC. O IPC é moi importante, o tipo de interés tamén é importante, a hipoteca é moi importante, porque se non sube a hipoteca 3 ou 4 puntos ou 5 puntos, non supón ao final de mes. E logo, iso o que fai é mermar a compra. E logo, a non sei que nos afecta. Cando máis, non che digo que o tipo de interés este a cero, pero cando o tipo de interés este máis xustiño, o IPC máis xustiño, van as cousas mellor, mas hai moitos márgenes. Hai moitas maneiras de axudar ao emprendemento, non só con axudas directas, sino con rebaixa de, non? Rebaixa de tipo de interés, rebaixa de cotización á Seguridade Social, rebaixa de... Sí, pero o autónomo ten que ter claro, porque moitas veces estábamos firmando cláusulas de 4 meses ou 4 anos de intereses lineales e que a mellor había que amortizar ese préstamo, non se amortizaba, e despois chegaba aos 4 anos, duplicabas o que lle chamamos plazo de carencia. E logo hai que explicarlo, porque non, que eu pago isto, hai que, non, o teu, a mellor, quero dicir que hai que desminuzar. Sí que as axudas son boas, pero que a persona que o colle o negocio o que empece ten que saber
o que vai facer, porque moitas veces empezar de cero é complicado. En novembro tuveron unha reunión, e ademais estaba vostede coa Diputación de Pontevedra para, lógicamente, dinamizar e coa entidade de comercio salnés, o consorcio. Como está este... Bueno, en principio, están estudiando, están traballando, en principio as palabras son boas, en principio quedaron de estudialo, estamos ahora a voltas con elo porque é un plan pedagógico de dar a conocer os colegios, o que é o comercio, a ver algún comerciante. Quero dicir que tiñamos dos proxectos, un proxecto que iba da man de Diputación inteiramente e outro proxecto, un proxecto que o primeiro proxecto é o plan pedagógico, nos colegios explicar o que é a actividade económica, o que é un comercio, nos colegios indicar cales son os beneficios que ten un comercio no concello, na población onde nos movemos. E outro era un reciclaje. Sabemos moi ben que nós podemos ser un punto de información para dar a conocer o que é o reciclaje. E logo queríamos aproveitar eso para facer bolsas de reciclaje e tal. Eses eran dos proxectos. Están estudiando. En principio, creo positivo. Se hai cousas que van moi despacio, é un proxecto bonito. Da Xunta xa nos falou, da Diputación e da Mancomunidade do Salnés ou do Consorcio. Federación de Comercio, a provincial e a regional. Iso témolo máis parado. Non, témolo parado porque temos moitos puntos abertos, estamos entrando, o que nos interesa é facer cousas. E logo a Federación témolo parado porque tampouco, igual non vemos o que hai, e logo témolo un poquinho máis parado. Vamos máis desas institucións porque vemos que son moito máis rápidos, máis ágiles, ou non chegamos, non estamos vendo o que nos poden ofrecer, vale? Si é certo que eu estou aberto a colaboración, a directiva igual, quer dizer, todo o que veña a Asociación Zona Centro, sea valor añadido para os meus socios, eu dolle pa diante. Todo, aunque sea unha institución privada, quer dizer, por exemplo, nós temos bancos que nos están apoiando, e logo, eu si nos apoian en unha actividade, eso dá pa diante, non é outro problema, dá igual o banco que sea, o que sea beneficio aos meus socios, eu son de tirar, non, variante. Que campañas ten agora prevista, señor Rei, a asociación de cara a este ano? A primeira que nos toque o 19 de marzo, que é o Día do Pai. Vamos a facer todo. Estamos a voltas co 3x2, como antigamente, estamos a voltas co Día do Pai e da Nai. Queríamolo facer xa, pero, bueno, motivada a temas burocráticos, non facemos tan rápido, non? Logo igual temos que salir ao da Nai. Como che estaba comentando ahora mismo, o tema deste mes que entra o que é o Día do Pai, despois temos o tema da Feira das Camelias, o tema da mostra, xa automáticamente xa entra o da Nai, queremos entrar nos bonus. O sea que teñen unhas 5 ou 6 campañas ao ano, fijas. Fijas. Eu se podo facela cada mes, mellor. Contenos, véndanos nun minuto ou un par de minutos por que hai que ir a comprar a Cambados. Bueno, porque, como estábamos falando ahora mismo, para min vir a comprar a Cambados... Pero véndalle os de Noia, os de Ribeira, os de Pontevedra... Vir a Cambados, tes de todo. Podes comprar o que queiras, tes patrimonio, tes restauración, para elegir, están profesionalmente preparados para vender. Eu creo que vir a Cambados, todo o que sea conocer o que é a comarca Cambados, comprar, temos estacionamento gratis, non? Ali o que ven a Cambados non paga por nada, porque aparca gratis. Se te vas a unha gran urbe, tes que pagar desde o peaje, o parking. Nós temos parking, temos 3 parking, logo creo que máis facilidades ninguna. Creo que iso é unha cousa importante. Podes pasear, podes ver patrimonio, podes comprar, diversificade de comercios. Se come ben, non? Se come ben, creo que temos un poquinho de todo. E incluso a xente que traballa do outro lado atende moi ben aos clientes. Sí, teñen que ser profesionales, non? Porque o trato é moi importante. O trato personal xe é unha cousa moi importante. A comida que tal, ben, ahora, non me gustou como me miraban. Xa, ese é un tema que pode ser así, pode ser. Tiña mal día o paisano ou a paisana. Pode ser. Bueno,
Eso creo que a proximidade é importante, é moi importante porque tens que estar, primeiro, o comercio e hostelería, e conocen, é un sistema linear, conocen o proveedor, a quen lle compra, véndeno, e venden a quen conoce que vai coller a comprar ese produto. Mira, que teño un problema que cheguei a casa que o fillo non mo quere, que non sei que me pode... É linear, que en outros sitios ti vas e cómpralo, ele non sabe o que está vendendo. Que che vendeu? Non sei. Non sei. Entendes? Logo creo que eso é importante. Toda a línea sigue. Eso é moi importante. Vas comprar unha camisa, ti sabes que tipo de camisa, sabe o proveedor e sabe tamén a quen lle vai a vender, porque xa ten o cliente tamén localizado. ¿No? Canto servicio, canto aportan. É importante. Con que lle gustaría rematar esta reflexión e este análisis da situación da Asociación de Comerciantes? Bueno, por rematar, en principio me gustaría que fóramos pa diante, non? Un pouquinho a pouco, e que o comercio en Cambados fora crecendo, e que fora enriquecéndose, non? Que eso sería bo para todos. Temos o que temos, estamos pasando un momento un pouquiño raros porque nos están tocando grandes almacenes, grandes áreas, web, online. Bueno, pues estamos a luchar. Creo que o que buscamos desde a asociación é que a actividade económica do noso socio sea enriquecedora, non? É que dé a conocer o seu produto de distintas formas, que se especialice e que acoposten por zona centro, que é o que queremos. Juan Rei, un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Bo ano, moitas vendas e moitos éxitos. Que sea así, non? Para todos. Para todos. Un placer, moi boa noite. Bueno. Hasta aquí foi todo o que nos deu de si esta edición de Falemos con Juan Rei, con Joan Evans e con Maite Tocino. A semana que ven, máis e mellor se é posible. Moi boa noite, moitas gracias por estar aí e por acompañarnos. Saúdos. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vilagarcía.